Unha pedra no zapato proporcionanos o tempo e o espazo para conversar con nós mesmas. Unha pedra no zapato é un punto de encontro no que recoñecernos e abrazarnos xenuinamente, humanas e imperfectas. Cada un dos seus textos medita sobre diferentes temas e convida a lectora a ir cara dentro, a contemplar o noso día a día e decatarnos de que o que percibimos do exterior é un incómodo reflexo do que abeiramos no noso interior. Entón, a pregunta ven sendo: estamos dispostas a tomar consciencia e a facernos responsables do que acubillamos no noso inconsciente? Se a resposta é que si, unha pedra no zapato pode acompañarnos nesta magnífica viaxe cara a nós mesmas.